Aumentan as consultas nas mutuas por accidentes laborais en Galicia. Os últimos datos reflicten que se incrementou a porcentaxe de persoas falecidas mentres desempeñaban o seu traballo. A seguridade laboral non deixou de mellorarse co paso dos anos, aínda que iso non implica que haxa mortalidade cero no traballo. De feito, os últimos datos coñecidos amosan que os accidentes que se rexistran no ámbito laboral contan cun incremento de falecementos. Por me aumentou un 30 ou un 40% os mortos en Galicia por accidente laboral. É un tema moi preocupante. Despois que haya máis incidencia ou máis número de accidentes leves, bueno, pois a xente tamén ven máis á mutua. Xa non se ten medo ao médico da mutua, veñen máis por cousas pequenas, pero que para eles son preocupantes. Pero que aumentan os accidentes moi graves ou mortales, ese é un tema que hai que tomar medidas, así non podemos seguir. Sen embargo, apunta que este non é o principal motivo de que se soliciten máis baixas que hai uns anos. Se a xente conoce os seus dereitos, con toda a razón, non creo que haya... A xente cando necesita baixa laboral, e o médico da mutua ña dá, pois é porque a necesita, non é porque teña ganas de estar na casa. As empresas, nadie quere estar na casa. Eu creo que as baixas laborales, a maioría están moi justificadas. Quizá haya máis baixas laborales agora por accidente laboral. Bueno, eu creo que non, Ao mellor hai máis baixas por enfermedades, pero por accidente laboral non creo que haya máis que antes. No referente ao incremento dos falecementos no ámbito laboral, sinala que hai que coñecer os factores para saber por que se produciron. Hai que saber si eran empresas grandes, pequenas, que tipo de traballo, que tipo de mortos, hai que mirar moitas cousas. O tema de prevención de riesgos laborales ten dous aspectos. Ten o aspecto médico, que eso sí que o conozco perfectamente, que é unha prevención, é un análisis, unhas pruebas que se lle fai, e, bueno, o paciente, a maioría das veces, descubrense enfermedades que o paciente non tiña, vale? Pero despois está o aspecto técnico. O aspecto técnico é se tens que subir ao 5º piso e por ser máis machote non levas adecuadamente a sujeción ou atas a viga de abaixo, como vin eu. Eu pasei por unha obra onde o señor tiña atado a prevención á viga de abaixo. Entón, claro, si caí vai ser, bueno, hostia, tería que a viga de arriba, pois a viga de abaixo, mal andamos. E destaca a importancia da formación en prevención, algo que depende do empresario e do traballador. Ante o incremento das mortes no ámbito laboral, fai un chamamento para seguir mellorando a seguridade e a prevención das empresas. A morte dun traballador nunca é normal. A morte dun traballador nunca é normal. O sea, que normales aí non temos. A morte é un accidente moi grave, non debería habelos nunca. Home, un ou dous ou tres quizá, non sei, pero que aquí estamos falando, non me acordo ahora, pero un 50% máis do ano, ou un 30% máis do ano pasado, que é moito. A morte non debería haber nunca mortes en un accidente laboral, nin accidentes moi graves, en amputación dunha man ou amputación dun pé, eso son cousas moi severas. Afonda na importancia de contar con sistemas de prevención, algo que exemplificou cun que viu en Portugal. Que é que para aplicar unha serra que teñen, a señora ten que apretar as dúas mans á vez na máquina. Así é imposible que se poda cortar. Porque se ti apretas con unha man e moves a folla de bacalao coa outra, sempre estás exposto a cortarte. En cambio, se a máquina non funciona, se non lle das aos 2 pulgares á vez, a señora non pode ter a man na folla de bacalao, entón é imposible que se ampute un dedo. Entonces, hai moitas cousas que mellorar.